A paz chegou ás fragas do Eume. Este non é un conto deses que empezan. Había unha vez. Non, este conto debe comezar así. Non hai moito tempo, tampouco ocorre nun lonxano país. Este ocorre aquí, moi pretiño de nós, nas fragas do Eume, e non vos vou contar eu. Escoitade ao seu protagonista. Ola, amigos e amigas, chámame Carballón, e son unha árbore das fragas do Eume. Son un carballón moi antigo e xunto a min viven outras árbores. Castiñeiros, vidueiros, amieiros, freixos, teixos, abeleiras, loureiros... En fin, teño moitos amigos. Eu estou moi contento con todas elas nesta fraga. O que peor levamos é o inverno, porque a case todas a nós caensenos as follas e quedamos espidas pasando moito frío. Despois, cando volta a primavera, comezamos a agromar e os nosos amigos, os animais, corren onda nós e volvemos a estar moi ledos. Preto de onde estou eu tamén está o río Eume. Escoito as súas augas baixar e os paxaros e outros animais achéganse a beber xunto a el. Amigos, sabedes que teño un compañeiro especial? Chámase o paxaro da paz. Hai moito tempo construíu o seu niño nas miñas polas e todas as primaveiras póñome moi ledo ao velo, pois sei que serán días de moita parola falando e falando sen parar. Queredes que vos conte unha historia que nos aconteceu hai un tempo? Estade moi atentos, porque é así. Era o mes de marzo, tan só a uns días despois do comezo da primavera. O paxaro da paz estaba a piques de asomar pola fraga. Eu estaba moi contento. As miñas follas eran abaneadas polo vento nordés. Que ledicia! Logo, vían agromar todas as plantas. As fragas encheríanse de cor e non pararían de vir visitantes. Mirei ao lonxe e sentín que o corazón da fraga latexaba sen parar. De repente, vin como corrían os coellos, os raposos, gatos bravos, martarañas. Voaban tamén os paxaros carpinteiros, bufos reais, flamencos peregrinos, andorriñas, feririños, falcóns. Unha martaraña parou anda min e díxome: Carballón, ti que és moi alto e ves ao lonxe, dinos que está a pasar. Ollei ao lonxe e vi unha nube de fume que se escurecía toda a fraga e chegaba a ponte de Eume. Oh non, non podía ser, non se vía unha fumarada, senón tres. No medio de tanto fume vi pasar o paxaro da paz. Onde iría? Oxalá fose a pedir axuda. De súpeto apareceu unha fraga un desfile de bombeiros, militares, policía, garda civil, axentes forestais, protección civil, camión cisterna, paz... Pero, non podía ser! Que mala sorte! Un grupo de excursionistas estaba en perigo. Os grandes profesionais logo os puxeron a salvo. No ceo tamén se deixaran ver hidroavións e helicópteros descargando agua sobre toda a vegetación da fraga. Tras varios días de traballo, o lume remitiu e os veciños desaloxados poideron voltar ás súas casas. Desde ese día, xa nada volveu a ser igual. Estaba todo queimado, árbores, arbustos, erva. O chan estaba todo cubierto de cinza. Preguntarédes como estaba eu sen queimar. Conto, como son tan bella e teño un tronco tan grosso, o lume non deu entrado en min. Pois sorte tive. Anda así estaba moi triste de como quedou a fraga. Facía un tempo que non vía ao meu amigo o paxaro da paz. Pasados uns días apareceu e veu na min. Contoume que foi polas vilas e aldeas a bisbarra a pedir axuda a xente para que salvaran as fragas do Eume. Aos poucos días, eu vin que vía moita xente. Homes, mulleres, nenas e nenos, con bolsas, onde traían sementes e ferramentas como sachos, couciños, forcas, pás, rastros, picos
e poñíanse a limpar polo monte e a repoboar plantando sementes de árbores e arbustos como os que había antes. Carballos, castiñeiros, villueiros, freixos, teixos, abeleiros, ameneiros, doureiros, felgos, sobreiras, olmos... A pouco tempo, as novas árbores, os arbustos e a erva comezan a medrar nas fragas do vento. Empezas a sentir que hai nova vida. Díxenlle ao paxaro da paz que vai avisar a todos os animais para que volvan e fagan as súas novas casas. Madrigueiras, niños... Empezan a vir pouco a pouco e vanse instalando pola praga. A cabo duns días, xuntáronse os animais alrededor de min e acordamos que se teñen que tomar medidas para protexer as fragas do vento. Entón, propoñíamos que o paxaro da paz vaya de novo en dos veciños e que poñan normas para protexeras. E a xente colaborou, vaia se colaborou, escoitade como fixeron. Primeiramente, a nosa fraga encheu os sinais que poñían: prohibido cazar, prohibido facer lume, tirar de lixos contenedores, non talar árboles. Nós mirábamonos como se foran verdadeiras obras de arte, porque anunciaban de aquí os perigos e dámonos seguridade. Pouco a pouco vin que ao lonxe nas zonas altas ian erguéndose unhas casas altísimas. Eran tan raras que as miñas milfollas comezaron a tremer de medo. Menos mal que o paxaro da paz, que é moi expelido, díxome que se chamaban torretas e que valían para vixiar o noso bosque desde enriba. Uf, que aliviado me sentí! Un bo día chegaron unhas persoas vestidas de verde e marrón, como se foran auténticas árbores. E sabes quen eran? Pois sí, de novo o paxaro da paz, con todos os que detectaba dos guardabosques, e que percorrerían permanentemente o noso fogar, para protexernos e cuidarnos. E así foi. Con todas estas boas medidas, paseñamente fomos recuperando. Xa case pasaron 5 primaveras desde aquel mal día, e cada unha delas trouxenos moita ledicia, porque vestiu as miñas amigas árbores e a min con fermosos traxes verde brillante e enchégonos as polas de milleirinhos de niños de pachariños, que nos alegran cos seus melodiosos chíos. Non vos engano se vos digo que ata creo que escoita a auga do río Beme canta de usar máis a miúdo. Agora todo está tan fermoso, tranquilo e acolledor que o paxaro da paz vive aquí todo o ano. Pois iso non celebramos o Día da Paz. Imaginades por qué, verdade? Sí! Porque agora nas nosas vagas do Beme todos os días son días de paz. E pregamos a vos, nenos e nenas, que sigamos así por moitísimo tempo. Depende de vos, non o esquezades. E só así podemos rematar este conto dicindo: somos felices aínda que non acabamos perdices.